agora estamos a falar destes novos cigarrillos electrónicos, destes vapers, que entran como un pouco camuflando e dicindo, bueno, pois isto non é tan malo, non? Parece que non inxeres a nicotina e todo o que leva consigo. Por iso voulle dar paso a David, porque estás coa nosa experta, a que pode desterrar por completo, non, as veleidades dos vapers e dos cigarrillos electrónicos. Efectivamente, estou con Enia porque, Enia, non sei se estás de acordo comigo en que escoitamos que o tabaco é malo. Sí, é malo, hai moitas cousas malas, pero velo cos propios ollos eu penso que é algo fundamental para darse conta realmente dese dano que ocasiona pois nos pulmóns, na nosa saúde, etc. E para iso troubeches todos estes bártulos? Sí, vale, esta semana explicando. fixen uns experimentos. Ti fumas antes de nada? Eu non. Non? Non. E como Para fixeches nada. estes experimentos? Con mascarilla, ben protexida, porque non. Ainda así, sí, cheiraba eso, que cuidado, Sí, mima. Vale, pois síguenos explicando, entón. Trouxen estas botellas que simulan o que sería un pulmón, é dicir, aquí dentro hai algodón, vale? Este sería o control, aquí non hai nada. Vale. E vemos como esta botella é de 2 caixas de cigarrillos, de tabaco, vale? Esta é de vapeador, de vapor. Claro, visualmente o que ti dis, o tabaco, mira o que trae, non? Vaya cor. E o vapor, sen embargo, non ten cor ninguna, entón parece que é inocuo. Claro, sí. Pero detrás do vapor están sustancias tóxicas e canceríxenas para o noso organismo. Pero antes de falar do vapor, imos falar do cigarro. Nos, cando unha persoa fuma un cigarro, que está fumando aparte desa nicotina e demais? Bueno, pois cando prendes un cigarro, eso é como un reactor químico. É dicir, libéranse 7.000 sustancias tóxicas, das cales máis de 70 están relacionadas directamente co cancro. É dicir, que a xente pensa que produce cancro de pulmón, pois non, ao final todos os órganos do noso corpo están conectados e produce cancro de boca, de farinxe, de larinxe, de vexiga, é dicir, múltiples cancros, non? Oise falar moito eso do monóxido de carbono, tamén, do alquitrán incluso. Efectivamente, o monóxido de carbono é iso que inhalamos co tabaco e interfire na hemoglobina. A hemoglobina é esa molécula que temos no corpo e que transporta o oxígeno que respiramos para que os nosos órganos funcionen correctamente. Pois o monóxido de carbono chega na hemoglobina e dice ao oxígeno, quítate ti, que xa me poñeu aquí con ela. Quítate ti para poñerme eu xa. Exacto. Entón, o resultado é que no corpo temos menos oxígeno e, claro, o corazón ten que traballar máis, vai máis forzado. E aí empezan as enfermidades cardiovasculares ligadas ao tabaco. É dicir, unha persoa que fuma, David, ten de 2 a 4 veces máis posibilidades de padecer un ictus ou un infarto. É dicir, aceleras o corazón, entón esa falsa percepción, esa percepción que teñen de que fumo un cigarro e reláxome, igual non é tan certo. Non é tan certo. Iso ten que ver ca dopamina, que falaremos, ca nicotina, que falaremos despois. Imagino que tamén influirá a cantidade que se fume, non? Sí, que a ver, o tabaco, por exemplo, un cigarro ten un principio e ten un final. No caso do vapor, claro, estás vapeando e non te das conta das caladas que das. Entón, o final. O tabaco que vemos aquí é o alquitrán, vale? Xunto con nitrosaminas, con acroleína, é dicir, podíamos estar toda a tarde falando das sustancias, pero basicamente o que simula esta botella é que quedan pegadas no noso epitelio respiratorio. No noso epitelio respiratorio temos unhas células que teñen uns cilios como uns peliños, que son como un sistema de limpeza das vías respiratorias. Que fan estas sustancias? Quedan aí pegadas e crean unha disfunción desas células, é dicir, empezan a non funcionar. Polo tanto, a xente fumadora acumula moco e aparece esa tos característica dos fumadores, os bronquios fanse máis pequeniños, é dicir, aparece bronquite crónica, aparece enfisema pulmonar, é dicir, destrúense as paredes dos alvéolos, e eso remata na EPOC, na enfermidade pulmonar obstrutiva crónica. Increíble. É dicir, non é unha broma. Sí. A verdade é que é sorprendente. E cando se deixa de fumar isto vai desaparecendo ou os danos son... Bueno, depende dos anos que leves consumindo, claro. Claro, iso influirá. Pero isto con respecto ao tabaco. Fálanos agora do vapor, porque pensamos que é precisamente, pois eso, vapor... O artigo de moda. O algodón clariño, pero, a ver, que inhalamos realmente co vapor? Bueno, pois o vapor é un líquido, vale? Un líquido. A xente pensa que de vapor pois é vapor, non a palabra vapor. Isto é vapor de auga con sabor a mango. Pois non. Ao final trae propilenglicol, glicerina, nicotina e aromatizantes. Cheira, de feito, David. Cheira ben. Claro. É como un ambientador, non? É que enmascaran a través destes sabores atractivos, non? A doce, a froitas, toda a química que trae detrás. Este líquido está conectado a unha resistencia, a unha batería,
Entón, esta batería dalle calor e fórmase o aerosol, que non un vapor. É dicir, un vapor é vapor, pois imagínate, a fase gasosa dun líquido. Pero un aerosol é esa fase gasosa con partículas en suspensión que rematan nos nosos pulmóns. É dicir, isto ao final transformase en formaldehído, acetaldehído, acroleína e non queda aí. Os metais pesados que hai na resistencia do dispositivo tamén os inhalamos, é dicir, chumbo, cobre, níquel. É dicir, ao final teñen o efecto no epitelio respiratorio igual é o peor que o tabaco, porque o tabaco levamos décadas estudando. Claro. Pero isto que é relativamente recente, hai unha incerteza moi grande, sobre todo en adolescentes. Hai moita gracia a cara de algunha das señoras do público que están dicindo pero a chavalada agora anda toda tola. Pero a mí como se ríe. A verdade é que me quedo... É tremendo, é tremendo. Quedo-me sorprendido con isto que nos estás contando do vapor, sobre todo con este último dato que deches dos adolescentes. Sí. No informe Estudes do 2025 do Ministerio de Sanidade indican que o 49,5% da rapazada entre 14 e 18 anos admitiu ter consumido vapor ou ser consumidor habitual, é dicir, é que é unha pasada. Increíble. Agora falando xa de enfermidades, falas moito da EVALI. Que é exactamente? A EVALI é esa enfermidade que se asociou, sobre todo no 2019, houve aí un brote en Estados Unidos, é a enfermidade pulmonar asociada a vapeo. E houve milleiros de hospitalizacións e hasta 68 mortes confirmadas en Estados Unidos. Os investigadores analizaron os compoñentes e descubriron que era, principalmente, entre outras cousas, por acetato de vitamina E. É dicir, que estaban vapers adulterados, non? É dicir, estamos xogando coa química e coa nosa saúde. Non, aparte, isto pode... A ver, eu non entendo moito, pero se ten aquí unha resistencia e tal, igual te explota na... É que hai casos de que ten explotado na cara e no pescozo de persoas. E outra cousa, hai nos desbotables. É dicir, cando se acaba o líquido, tiramos con ele e temos que comprar outro. Dentro dun dispositivo temos 3 residuos. Residuo plástico do envase, que acaba en microplásticos. Microplásticos, que xa os falamos aquí, que se che meten no corpo. A resistencia sería esa parte electrónica, non? É líquido residual que quede, é dicir, isto é contaminante total para o medio ambiente tamén. Mire, eu xa só polos microplásticos xa diría, mira, nada, ainda co resto todo me importar a cero, xa polos microplásticos nada, que curioso. Pero claro, traenos aí as botellas, pero aparte disso tamén nos traes aquí un cerebro e unhas fichas que non sei se son como de parchís ou de que. Sí. Explícanos un pouco para que nos traes isto. Bueno, aquí traigo un cerebro para explicar por que... Fixéchelo ti tamén? Non, isto non. Ah, vale. Isto non o fixen. Xa estaba alucinando, porque as manualidades de Enia... Xa sería demasiado, non? É outro nivel, Bueno, vale, pois, explícanos entón. Por que é tan adictivo isto, non? En especial na adolescencia. Temos que pensar que os adolescentes teñen un cerebro en construcción. É dicir, hai partes como o córtex prefrontal, esta parte de aquí, que está encargada da toma de decisións, da parte racional, pois aínda está madurando, non? Entón, son tan adictivas estas sustancias por a nicotina que traen. Nun cigarro estaremos absorbendo, inhalando 1 ou 2 miligramos de nicotina. Pero un vapor de 2 mililitros trae en torno a 40 miligramos de nicotina. É o que che digo, vapeas e non te das conta do que estás inxerindo, non? Entón, no noso cerebro, o funcionamento normal sería que temos unha sustancia que se chama acetilcolina e que causa, entre outras moitas cousas, a liberación de dopamina, que é esa hormona do prazer, da recompensa, non? Pois cando estamos con alguén que nos gusta, cando comemos algo rico... Bueno, pois a nicotina chega ao cerebro en segundos e parécese moito a acetilcolina. Entón causa a liberación de dopamina. Calada, dopamina. Outra calada, máis dopamina. Entón acabamos intoxicando o cerebro desta dopamina. E xuntas o vapor cos reels das redes sociales de TikTok e tal, e xa... Eso xa é hecatombe. Sí, o cerebro parece unha discoteca. Sí. Que curioso. Entón o cerebro lembra o contexto tamén, é dicir, pois a cor do dispositivo, o sabor ese pois de froitas, non? O momento, o lugar. Entón, ao final, pois isto crea unha intoxicación de dopamina que ao final pois altera, como vemos aquí, pois a amígdala, eses procesos, por exemplo, ti de repente tes que empezar a consumir máis nicotina para conseguir o mesmo efecto. Claro. Cando non tes esa nicotina, aparece a abstinencia. Póñome nervioso, non me concentro no colexio, estou irritable. É dicir, trouxen as fichas precisamente para iso. Pois, por favor, dalle aí.
pois esa tarde de vapeo para ti son 300 moedas, non? Pero de repente atenderon a clase 10 minutos, xa non digo 50. Sí, cada vez temos menor capacidade de retención e de Claro. atención. Iso é Para tamén ti alarmante. eso, nada, son 3 moedas. Sí. Ir ver a teus avós un sábado pola tarde, unha moeda. Sí. É dicir, isto está afectando gravemente ao cerebro da xente nova. Claro, increíble. Non, porque, claro, se vapeas, pero xa és un adulto co cerebro formado, pois imagino que Ten as cambia súas moito. consecuencias, pero claro, especialmente pois nestas idades. Claro, que curioso. A día de hoxe, realmente os efectos dos vapeadores, cada canto se están descubrindo novos efectos? Pois cada pouco, é dicir, cada ano están saindo novos estudos, porque a xente, pois claro, están empezando pois a acudir aos médicos pois por sintomatoloxías que antes nunca se viran. É esa incerteza da que che comentaba. Este aparelliño que tes aquí, non sei Sí. se... que se me leva queres, chamando aquí a atención? podemos ver que fai un cigarro Ai, sí? no pulmón. Sí, Se queres. Pois, por mí, Sí. parece vos ben por aí, para ver o efecto en directo. sí, Pois sí, por supuesto. Porque Non sei isto se hai algún serían- problema por aí. Nada. Perfecto, pois veña, aí imos cando queiras, porque digo, Vale. digo, se lle vas prender lume, a ver se vai sair todo, se van vir os Todo aspersores, tarde piaches polos aires. Sí, arde piache sería, non? Arde piaches. Vas meter que axudar, David. A ver, que queres que Vale. faga? A ver, contame. Ti vas encender aí a máquina de baleiro, E isto como vai, ó? pois darlle aí 2 veces, 2 clics. Non se fixeron as tabernas para dar misas, A ver. Oi. Imos ver. Aí vai a comezar, A ver. imos ver. Mira como se vai enchendo. Mirade como se vai cambiando xa a cor do algodón con un só cigarrillo. Podemos lle traer un silenciador a isto, se queres. Isto é... Xa como proposta de mellora. Pero fuma rapidísimo isto, Vedes, é que realmente xa só cun cigarrillo o que estamos inhalando. É dicir, é tremendo. Pode apagar outra Apágase. vez. Sí, Eu ya está o filtro. é tremendo, Mi má. Mirade. Increíble, pero xa está... Amarelo. Amarelo Xa está escuro. amarelo, é dicir. Sí, Amarelo sí. escuro. Isto estámoslo Qué metendo tremendo. As consecuencias para as nosas células é tremendo. É alucinante. Bueno, pois penso que máis claro non se pode amosar o prexuizo que provoca o fume no interior, bueno, evidentemente do tabaco en xeral nos nosos pulmóns,